Bueno, e agora quero lervos o capítulo 57, o antepenúltimo, dunha obra que considero como unha ousadía literaria tamén e de pensamento que foi publicada no ano 2008. É o capítulo 57 de Para decir abril. Onde estás ti en Chipre, en Pafos ou en Panormo? Coñezo moi ben ata onde chegou a tua infamia. É a cita de Safo de Lesbos. E sempre fomos feas, temos ángulos, arestas, bisetrices. Unha vez debuxáronme en papel, eran liñas de tirar que se concentraban no punto das equidistancias. Veladón na stop, e aquí a mancha do grafito, a prohibida, a marca que me honra. Era un debuxo inocente, como a de infancia de Manola e Carme, e Leonel e Lorentino e Pepe Lado, o artista. Non hai ofensa, pero si aviso en chiste esa chiscadera ao tráfico dos nocturnos. Sempre gardailei e confianza nos sorrisos que hoxe xa son mortos. Si, hola, dime. Non dixen nada de ofensa. É o catastro que non barre as páxinas de lixo e deixa en bravo as cenzas de alma en barbeito. E se hai dúbidas, consulta en abogadas. A lei indulta quen agrede cando é palabra de antigo e non renuncia ao reconforto da risadilla e ao sinal que marca o tráfico da carga perigosa ao acabamento. Os neotóxicos reciclados que xa son de tanto consumidos un normal convivio coas asimetrías do negocio. Hai ofertas de diálogo, sempre hai quen paga denarios e unha cámara dita e modera nas esencias dos amos. E moitas somos cazata, e moitas anoxamos, e moitas presentimos que nos adían, moito alá do odio que é unha circunstancia. A xusticia pola man. Non hai rosalía nin pranto, só orgullo en medras. E faltan aínda os 3 minutos para que remate esta demora. Vou esnaquizar os tarros da historia de Lesbos, aqueles versos de antes das descargas da poeta. Estou farta de mentiras. Gardei a memoria e foi inútil neste tempo. Turro dorado no Helesponto e son as sagras da familia de Carmorga que me inculpa en vicio. Arrebolo chantos no confinamento da Pedra de Mantua e son folerpas de Fiuncho en Éfeso. Non hai encrucilladas de dominio e historia, a liña recta. Ese charter da andaina contra a adversidade. Camiño só neste cuarto de mundo e hai quen lé nos arredores aquela febre da poeta vermella, safa vai, como a baleiras de campaña en Amaía e Ática, prosaicas as dúas, amadoras de tanta espera, rinocerias, cosco xa aquela voz de ámbar nelas dúas, falelos de marcego que lles podes máis pedir, que xa son lastro na maré da vida, incautamento, excusa, designio, bibliotecas de Alexandre, riso dos Césares, augustas da medida en sinalefas, claroscuro de sombras. Non hai profecía. Acóllome ao beneficio da dúbida para matar o desgusto que agora teño. Alo vai SMS por enriba das terrazas de Cafarnaún, de Media, do Mar Vermello. A donna é móvile. Alasar as dunas, que haxa climaterio nelas, e sexades ceibes como a min de ser amadas, ben queridas a bicos e alumiños, regos de mel todos acesos, avellerizas nós nas estivadas que dan flores, reiñas do sol de sempre luz acesa. Non máis Safo Rosalía, non máis. Un alalá nos cimos do valor para a muiñeira, a danza, a contradanza, a recalada, e as espadas das mans, coas 5 puntas, 10, abrindo as touzas da lexina, todas a hito, onde mora Irma Berres en segundo, a velliña das papas, a ben parida, tan alta de montaña, tan cega das neves do glaciar, tan miudiña de corpo, tan sen musa e sen museo, tan sen letras, tan revoltada.